Estou no Coliseum, o monumento máis representativo da cidade de Roma, pero hoxe non vou a falar de gladiadores, senón dun xeneral romano alcumado o Galaico, Décimo Xuño Bruto. Queres saber esta historia? Vinde comigo. Décimo Xuño Bruto foi un político e militar do século II a.C. Loitou contra os lusitanos e galaicos, atopando unha feroz resistencia. Despois de someter as forzas de Viriato, Xuño Bruto fortifica a zona de Lisboa e unha vez feito isto emprende a súa marcha cara ao norte, derrotando os lusitanos e no ano 137 a.C. a altura do Porto, cruza o río Douro, entrando no que sería a terra dos galaicos. Para os romanos, a Galaequia era unha terra pendente de pacificar, un lugar cheo de recursos como ouro ou estaño, pero tamén un lugar cargado de lendas e maldicións. A Galaequia era considerada a fin do mundo, o lugar onde remataba o mundo dos vivos e comezaba o alén. Unha das grandes supersticións era que asociaba o cruzar o río Leces co borrado de memoria. Por certo, deste río dicíase que desembocaba no alén. Conta a lenda que Décimo Xuño Bruto, para quitarlle o medo aos seus soldados, decidiu cruzar o río para demostrar que isto non era certo e así foi chamando un a un os seus tenentes. Curioso desta lenda é que de algún xeito ou doutro chegou ata os nosos días. Marcianes Castro recolleu unha testemunha na aldea de Loureses, nos Blancos, que contaba como a súa nai lle metera unha pedra na boca a primeira vez que cruzara o río Limia. Dicíalle que era para que non perdera a memoria. Tamén na aldea de Buscalque, hoxe asolagada polo encoro de Lindoso, ben entrado o século XX, tiñen que seguir cruzando o río Limia para ir ao cemiterio. Había un finado, pregnaban con el ata a beira do río. Unha vez chegado aquí, montaban o corpo na barca, poñanlle un anaco de pan no peito mentres icían para pasar o río Xordán. O río Xordán era considerado o río dos mortos. Unha vecito xa cruzaba o río. Tanto Xuño Bruto, nos galaicos encontrou unha feroz resistencia, pero finalmente venceu e avanzou cara ao fin do mundo. Ali viu como o sol era engolido polo Atlántico. Pensando que cometeran algún sacrilexio, xa sexa por lendas, por crenzas, por supersticións, o certo é que ao velo retrocederon e marcharon da Galaequia para sempre. En Roma foi recibido como un heroe por ter pacificado estas terras. Con todos os recursos conseguidos na súa expedición, ergueu edificios públicos e templos en honra a Marte e a Venus. Tamén, a beira do río Turia, fundou unha cidade para os veteranos do seu exército, Valencia. O Senado outorgoulle o alcume do Galaico, un nome que quedaría para a historia. Pero se a Galaequia era unha terra tan rica en recursos, por que tardaron casi 120 anos en conquistala definitivamente e incorporala como unha provincia do Imperio Romano? Tal vez sexa por lendas, crenzas, supersticións ou pola resistencia ofrecida polos galaicos. O certo que iso é algo que nunca saberemos.